Dentro do Concello de Folgoso do Courel existen dúas oficinas que pertencen á Asociación para o Desenvolvemento Rural Riolor. É así, bueno, oficinas que ademais están repartidas por distintos concellos. Carmen, contame que é iso da Asociación Riolor. Bueno, a Asociación Riolor constituíuse no ano 92 para levar a cabo un plan de desenrolo rural en 7 concellos limítrofes. Aprobouse un plan chamado Plan Courel, que asumiu a Xunta de Galicia a efectos de subvención. Sí. Entonces, dentro deste Plan Courel, empezouse cunha etapa de formación e información a través de cursillos, concretamente un de turismo rural, donde se presentou como posibilidad de desenrolo, en concreto, o turismo rural. Como funcionaba noutros países, como se podía tomar, aplicar aquí, que aspectos se podían tomar, ou mellorar, ou para levar a cabo aquí un desarrollo así basado no turismo. Sabemos, Carmen, que a través dos cursillos o que se fixe foi unha información moi directa aos veciños do que é o turismo rural. Que importancia tiveron eses cursillos e en que puntos se incidiron máis? Bueno, concretamente, tiña importancia, por exemplo, o tema da acollida do visitante, relacionado con alojamiento, restauración e a acollida en general, a implicación dun pueblo inteiro, non? Desde o panadeiro ou cualquier que ofrezca un servicio, na boa marcha do turismo, non? Logo, despois, en concreto, a xente acolleuse a unhas subvencións para restaurar casas de aldea para alojamiento rural. E pouco a pouco foron aparecendo esas casas dedicadas a turismo rural. Moitas delas inaugurándose hai pouquiño tempo. Falando de deportes, que deportes se poden practicar aquí concretamente dentro de que contemple este plan do Courel? Bueno, pues complementariamente ao alojamiento, temos deportes como, por exemplo, o senderismo, típicamente de montaña, que este é unha zona moi montañosa, como poden ver. Hai sendeiros catalogados que se señalizarán próximamente. Logo, despois, piragüismo tamén no río Lor, e no río Louzara, tamén no Incio, no embalse de Vilasouto. Aquí en Courel sería de Augas Bravas, cunha base na ponte de Valdomir, e no Incio no embalse. Parapente en zonas como Quiroga, Samos ou Bóveda. Eso en cuanto a deportes. Así. A nivel de información, é moita xente que se interesa por a información da zona. Hai reservas de cara a este verán? Sí, notouse unha influencia desde o verán pasado. Concretamente, fixose promoción en Turisport, o 93 e o 94. E si, notouse unha maior afluencia en general. Xa hai reservas destas casas que se inauguraron hai pouco, de casas de aldea. Reservas, por exemplo, no mes de julio, e agosto, vaya. Aquí onde máis xente ven é na Semana Santa. Sempre está cheo case todo. Pois coa axuda de Carmen e outras persoas que forman parte deste plan de desenvolvemento rural Riolor, imos seguir coñecendo o Courel, o seu interesante percorrido. Viron aí, non? Acaban de ver, verdad? Pois está aquí, aí está tamén, aí está. Bueno, pois, agora que xa saben o que hai no Courel, vexan o que escolleu cada un deles. Sí, non? Moi bonita. Estamos na terraza da hospedería Ferreiro, que é unha casa dedicada ao turismo rural e poucos días, aínda que se inaugurou dunha maneira oficial, non? Pouquiños. Esta casa foi restaurada ou feita concretamente? Restaurada. Restaurada. Esta terraza xa Esta terraza xa estaba, exclusivamente se restaurou a barandilla. O sea que conserva... Cambiou de ser de ferro a ser de madeira. Conserva prácticamente a mesma estructura. A mesma estructura antiga. Para cantas persoas realmente está feita? Para 12 personas. 12 persoas? As habitacións están compostas de 2 camas cada habitación. Son 6 en total. 12 persoas que poden, bueno, pois, de alguna maneira disfrutar desta para. Se que lle parece, Esperanza, seguimos visitando pois alguna dependencia desta casa. Parece? Cando este que... Pois imos aló. Imos cara as habitacións, non? Sí. Me dicía que eran 6 habitacións dobles. Son dobles. Bueno, pois imos ver agora esta bonita habitación que está decorada de unha maneira así como moi leda, moi alegre. Moi alegre, sí. E conten, Esperanza, que servicios ten a habitación? É unha habitación de dúas camiñas. De 2 camas, que ten o servicio completo. Sí.
pronto lle poñeremos televisión e quizá o teléfono tamén. Todas as habitacións son iguais a estas, vamos. Sí, máis ou menos son iguales, só que hai dúas que ten baño compartido. Se tiñen antes aquí comedor, que pasa Sí, que... xa tiñamos comedor, pero estaba sin restaurar, estaba todo un local. Nin había cociña, nin había servicios, era un local amplio. E agora o que podemos ver precisamente xa é o comedor restaurado e decorado. Decorado. Que tamén está falta de algún detalliño de última hora, Sí, non? faltanlle varios detalles. Decía vostede que cantas persoas poden comer aquí? Sobre 70 personas. Sobre 70 persoas. Estáse de maravilla. As casas de terra que dan unha frescura que Da gusto. Ademais, está todo respetadiño. Pedra por dentro. conservada, Moi bonita. Se nota que se fixo ben. Este é o salón, como vemos. Salón comedor. salón dormitorio. É dormitorio porque ten o sofá e cama. Que fai cama de matrimonio Para dúas bastante ancho, persoas. sí, Temos televisor, temos de todo. Os balconciños para a rúa, bueno, para o camiño. Eso para o camiño. Aquí ademais está todo así a madeira. Está moi decoradiño. As vigas son as de antes. Son as de antes As que había. recuperaron, sí. E a habitación está por baixo das escaleiras. O que era a cuadra, fixemos a habitación. Era corte. Sí, era unha corte. Non se nota nada. O dormitorio é antigo tamén. Sí. É antigo porque a cama é dun 20, é das de antes. das de antes, antigua tamén. E aquí no dormitorio tedes unha plancha antigua, esta plancha de ferro. Tamén é rosa. Daquelas que se planchaba antes, que non había outra. Sí, pero ti xa non lembras non, eu planchar. non. E tedes moitísimos detalles aquí. Bueno, como a casa é pequena, pois aunque se quera poñer moitos non se pode porque non ten sitio para eles, pero si algún hai que poñerle, porque necesito tamén, porque senón estaría sosa de todo. Claro, esas puntillas Sí. que tedes aí son As puntillas famosísimas tamén. son da Talaboa ou algo así, non? Serán, sí, polo que oio dicir, son moi antiguas. O sea que Foronse Pepe con recuperando, anos, sí, foronse bastantes de recuperando. lo que había de Ajá, antes. entón antiguas. a casa está recuperada completamente. Está recuperada. Pois nada. Facía tamén, porque desde logo como estaba era unha pena. Sí. Lleve da E hora, pois así dá increíble. gusto. Sí. Pois mira, Nieves, eu de verdade encantada, non me importa nada dormir Moi no igual. cortello, así que se me esperas eu dentro duns días veño por aquí a pasar unha fin de semana. Pois eso me alegra, a ver se te Vale, pois veña, a pasar aquí a disfrutar do Caurel e a estar paisaje de Caurel. nesta casa tan fermosa escoitando os paxariños. Graciñas, Nieves. Vale, Graciñas. gracias a ti. Bueno, a mí me parece unha cousa estupenda, maravillosa, todas estas casas que están enseñando Santiago e Yolanda, pero a mí me gusta unha cousa así como máis en contacto ca natureza, unha cousa máis informal, e máis así, máis ao meu estilo, digamos, e por eso me cheguei hasta aquí, hasta o campamento O Courel de recente inauguración. Estou aquí con Hortensia. Hola, Hortensia. Hola. Que es unha das responsables do campamento. Quero que me contes moitísimas cousas. En principio, vamos a sentarnos por aí. En principio eu sei que está no Courel, pero ¿dónde? Como se chega hasta aquí? Pois está na parroquia de Esperante, a 1,5 km da vila de Seoane de Caurel, e para chegarse aquí hasta o campamento, pois se pode vir desde Pedrafita do Cebreiro, ben pola Nacional Sexta, ou ben pola Lugo 643, me parece que ven polo camiño de Santiago. Que cousas que hai por aquí? Bueno, pois hai 8 bungalós con auga quente e calefacción, porque se van a utilizar tamén en inverno. Despois hai unha nave de servicios con auga quente, hai unha zona de acampada para grupos, unha zona de servicios pois con barbacoas, mesas e tal. E despois hai unha zona de acampada, pero xa con parcelas para tendas individuales. O sea que aquí se pode ir tanto en inverno como en verán, porque hai todo luxo de comodidades, non? Sí, ao camping solamente no verao, pero os bungalós se pode achegar algún, pois, eso, excepto no mes de diciembre ou xaneiro, pois en calquer outro mes do ano. Bueno, pois agora que sei onde estou, vou me poñer as gafas de sol outra vez, pediríache, bueno, vou chamosar unha cousa a ti para darlle envexa a todo o mundo. Ven vostedes o que hai aquí, isto é un bañador, estou no Caurel e me vou ao río Olor a bañarme en compañía de Hortensia. Lévasme? Moi ben. Bueno, vamos a Pois salir. Vamos. Pois xa ven vostedes, temos onde elexir unha casa, o camping, e a paisaxe inigualable, esas montañas do Courel con eses relieves tan particulares, tan característicos. Imos falar concretamente da xeografía das terras do Courel, e para iso está connosco Augusto Pérez Alberti, profesor de xeografía.
Física na Universidade de Santiago de Compostela. Moi boas noites, Augusto. Que hai, boas noites. Antes de nada, para situarnos, porque xa temos algúns datos, algunhas imaxes do Courel, pero así, dende o punto de vista da ciencia, como podemos definir a xeografía desta zona? Bueno, hai que ter en conta que o Courel é un dos espacios naturais máis singulares de Galicia, por varias razóns. Unha pola verticalidade das súas terras e, sobre todo, porque no Courel o que temos é a combinación de as especies vegetais mediterráneas coas especies vegetais atlánticas. Realmente no Courel, entonces temos por unha banda unhas formas encaixadas, vales profundos, cubertos xeralmente de devesas, de bosques, e hai unha cousa que tamén o diferencia de outras zonas de Galicia, e é que, así como en outras zonas de Galicia, as aldeas están rodeadas de campos de cultivo, no Courel parece que se queren protexer do calor, e que realmente o que fan as aldeas é meterse debaixo do souto de castaña, non? No Courel, entonces, sobresalen as aldeas de pizarra, sobresalen as aldeas apiñadas, sobresalen os outos, etc. Se ademais é algo característico, non? Porque algo moi propio de Galicia é ir por aí, polos montes, polos camiños, e atopar unha casiña ali, outra lá, pero no Courel hai eses núcleos, quizáis probablemente sexa polo terreo, non? Pola súa xeografía. Sí, o Courel pódese ver moi ben cando se camiña. Por exemplo, ahora estamos vendo o val das Searas, sin mal non lembro. O Courel o que fai é que o que domina son as aldeas apiñadas, pequenas aldeas que se asentan a veces no fondo de val, a veces nas ladeiras máis soleadas, e que é lóxico, porque é unha tendencia xeral de toda a Galicia meridional, non? Os agrupamentos frente ao espallamento rural da Galicia chairega, da Terrachá, ou da Galicia costeira, aquí o que hai é o agrupamento das aldeiñas, non? O que sei por ali tamén é moitísima auga, non? Cascadas, ríos... Sí, sobre todo no inverno, sobre todo no inverno, no outono, cando chove, que é cando rezuma a auga, non? Bueno, rezuma a auga depende, porque no Courel hai calizas, e a haber calizas, a veces os ríos desaparecen, entonces desaparecen os sumios, os sumideiros, entonces os ríos de repente, as aguas circulan, pero de repente márchanse e non sabemos a onde, non? E isto xa que falamos das terras calizas, digamos que as terras calizas son propio delas as covas, e iso tamén pode favorecer a práctica da espeleoloxía, non? A práctica da espeleoloxía, hai que ter en conta tamén que o Courel é interesante do punto de vista arqueolóxico, non solamente polos castros, sino tamén porque nas covas apareceron os primeiros restos de osos, os osos cavernarios das épocas frías, non? O sea que é moi interesante, o que pasa que é lógicamente unha práctica moito máis localizada, moito máis minoritaria para a xente que sabe, porque non se pode meter unha cova así como así sin saber como hai que baixar, non? Efectivamente. Porque baixar vai ser facilmente, subir é outra cousa. É outra cousa, nunca se sabe que se pode topar por aí, ademais. Antes falábamos dos castaños, dos castiñeiros, pero que así de animais, que animaliños nos podemos atopar por aí? Bueno, animais sí que animais coñezo pouco, o que sí sei é que a nivel de, por exemplo, a nivel de plantas, hai unha cousa a destacar no Courel, que son as devesas en donde se combinan os fagos, as fallas, os falledos, cos carballos, cos acibros, cos teixos, o sea que é unha combinación de especies e, lóxicamente, supoño que a nivel de fauna, que non coñezo ben, supoño que haberá, pois, desde as lebres e as perdices hasta os corzos e demais, pero os animais, as plantas vense facilmente, os animais é difícil, non? É máis difícil, sí. É máis difícil. Augusto, moitas gracias por acompañarnos, por achegarnos un pouquiño máis o Courel, en fin, sobre todo por darnos ese consello, porque é o da práctica da espeleoloxía moi interesante, pero que non nos arrisquemos. Exactamente, porque caese facilmente un, Sí, moitas gracias, Augusto. Gracias. Pois aquí lles traemos algo que non está xusto no corazón do Courel, digamos, está no camiño do Courel. É un sitio que se chama San Clodio, un sitio tamén moi bonito, moi maravilloso, ali se fan cousas como, por exemplo, xente que fai parapente, tamén un saludo moi grande, que tamén os coñecemos por ali. E agora, pois, lles traemos música dende o camiño do Courel. Traemos un grupo maravilloso que se chama Brigancia!
aquí xa falamos do sendeirismo, xa falamos da espeleoloxía, Tete xa lles adiantaba do parapente, e que se poden practicar moitos deportes, sí. E incluso, xa saben, se vostede vai co coche a facer un pouco de turismo rural, ata ali ten que chegar en coche, pois sempre lle pode poñer a vaca en riba e poñer a bicicleta, sí, sí, e facer o que fixo Tete. Hola, que tal? Bueno, esta macarrada que acabo de facer eu non é o único que se pode facer cunha bicicleta como esta. Como fan esta cantidade de rapaces do Courel? Mozos, adentro! E por favor, a dona da bicicleta que me colla a bicicleta esta que teño eu aquí, porque seguramente fará unhas maravillas moito mellores das que fago eu. Por favor, que xa non sei que facer con ela. Hola, que tal, colle? Como te chamas ti? Monse. Monse, ti por onde andas ca bicicleta? Conta. Casi siempre pola carretera, pero cuando queremos ir á natureza a ver algo, pues imos polos camiños, pero casi nunca por unos camiños moi difíciles, porque non somos profesionales como pa tanto. Non, pero pode ser, pero que conste que hai que decir unha cousa, que quen queira facer turismo rural, pero en mountain bike polo Courel, de momento non ten abertas vías, pero hainas a ver, o sea, que supoño que cando a Saxa iredes por ali ou non? Sí, bueno. Bueno, a ti a vos que vas que, a ver, contame ti, que é o que máis che gusta a ti de andar en bicicleta por aí? Pois en xeral os sitios por onde ando. Pero que sitios te podes atopar, por exemplo, cascadas bonitas que non podes atopar se vas andando noutra maneira ou que? Os camiños que van aos ríos, por exemplo, que aí se ve moi ben os ríos e o seu corriente, ás veces as cascadas que ten, os camiños de aquí polo povo, como aquí este, máis ou menos así por aí. Bueno, a ver, ti contame, que eres o máis Benxamín, canto tempo levaste facendo mountain bike por aí polos camiños adiante? Non sei. Non sabes? E se liga ou non se liga? Ti vas a ligar ou vas a ver a natureza? A ver. A ver a natureza. Xurasmo? Sí. Bueno, daquela creoche. Bueno, que vos iba a decir? A ti cal foi a cousa que máis te impresionou así de ir en bicicleta por aí que te atoparas? Pues non me acordo, pero sempre me paso ben cando vou en bicicleta. Non hai nada en especial. Pareceme todo especial, vamos. E a época máis bonita do ano para ver o Courel, cal é? Primavera. Por? Porque cando saen as flores máis bonitas, porque no brao salen máis follas, máis, o sea, en vez das flores salen máis as follas e as ramas, xa. Bueno, ¿estades dispuestos a amosarme algunha ruta maravillosa? Sí ou non? Sí? Bueno, pois a ver, ti monta na túa bicicleta. Ai, por favor, que non salgo de aquí. Bueno, pois ala, eu vos sigo, vale? Veña, non corrades moito porque me vou perder de vista de vos. Pero esperad, pero non corrades tanto que me está desfixando a cara. Xa ven que cousas lle pasan a Tete, ai, Tete e as súas aventuras, pero como ela é así unha muller moi resolta, dixo, pois se teño que ir a pé, aproveito o camiño e se puxo a falar coa xente que foi atopando por aí. Moi boas, pois estamos por aquí polo Courel, por suposto que se levamos varios días por aquí, estamos encantadísimos e queremos saber que o que opina pois a xente que vive precisamente no Courel sobre todo este plan de desenvolvemento do Courel, que se arranxan moitas casas, que hai piragüismo, que si cabalos, que si todo isto, a ver se lles parece ben ou mal que lle quiten un pouco a tranquilidade ou se lle trae pois pelas ou pobo e todas estas cosas, e por elo vamos a empezar a preguntarlle a xente que o que pensa de todo isto. Hola, moi boas, que tal? A vostede lle parece ben que se enche de xente o Courel así, si un turismo respetuoso ou lle parece que estaba mellor así tranquiliño como estaba? Nada, canto máis xente veña mellor. Pero por que? Porque ven máis riqueza e non lle importa renunciar un pouco a tranquilidade, non? Non, e os cartos non lle sobran a ninguén. Estupendo, vostede que di? Que me conta? Sí, pois o mesmo, máis ou menos. Exactamente. O sea, pero tería que ser un turismo así respetuoso que gastara cartos pero que non ensuciara, que mantivera o Courel limpio ou eso da igual? No, que manteña o Courel limpio, sí, por suposto, porque senón isto sería un asco. Estás facendo unha enquisa para ver que lle parece a vostede que se enche de turismo Courel. Que nos conta vostede? Lle gusta que veña xente por aquí ou está máis tranquilo sin ninguén? Pois sí, me gusta que venga a gente. E por qué? Porque se ligan máis que as de fora que coas de casa ou porque traen cartos? Porque traen dinero. Pareceme ben, todo o que traiga cartos pareceme bon. Se me pareceme ben. Pero por qué? Porque poden traer cartos así e crecer o pobo ou porque ven xente de fora ou pola marcha que dá ou por qué? Bueno, pois por a xente que anda fora e por a marcha que dá. Para o pueblo todo vai ben. Ya lo creo que hace falta. Cuanto más mejor. Pero o turismo así que cuide moitas cousas ou que veña calquera?
que venga gente con dinero. Que venga gente con dinero, que es lo mejor. Pero bueno, algo de todo viene bien. De renunciar a tranquilidade dalle igual, non está farta xa de tranquilidade. Bueno, tranquilidade é lo que sobra ya, neste pueblo somos moi tranquilos todos. Home, todo que sea turismo para Galicia, ojalá veña todo o mundo a Courel. Pero esta señora, por exemplo, comentábanos que estaba ben porque gastaban cartos, pero a ti, porque veñan turistas de fora ou polos cartos que poden deixar? Eu por as mozas, máis que nada. Eso decía él. Eu que veñan as mozas guapas para aquí por Courel e xa está. Facelo máis habitable, é máis conocido. Se viña xente, senón Courel, pobre Courel. Ben, pois non vexan como fan deporte esta rapaza. Courel, bueno, pois ainda nos queda unha cousa que lles imos amosar agora mesmo das máis impresionantes de todas as que se fan no Courel. Vamos a ver, vostedes saben o que unha térmica, un vento laminar, saben vostedes o que meter orellas, unha plegada, unha batida, saben que son os cordinos, as bandas. Bueno, pois todo isto aprendémolo nos no Courel. Vamos a ver, vostedes se atreverían a montar en parapente? Vamos a ver, señora, vostedes se atreverían a montar en parapente, que eso como si fuera un paracaídas, pero non é un paracaídas que se pode manexar. Vostedes se atreverían? Eu non, desde logo. Non lle gustan as alturas? No, dame vértigo. Vértigo, pero é vértigo como non mirar para baixo. Digo, sí, verme en altura. E ti que estás así, tes máis cara de rosada, atreverías a meter en parapente? Eu sí. Sí? Que máis te gustaría? Como pensas que é? Non sei, pero ten que ser guai. Emocionante. E vostede que ten así pinta de maduro, pero de arrosado tamén? É nunha barca sin remos. Nunha barca sin... A vostede lleva... Vai por mar abaixo. De onde é vostede? De Bayona. De Bayona, daquela xa... Home, claro, así calquera, coñecendo o mar, non lle digo... Mariñeiro, nací nunha cuncha Michelón. E de 3 anos no mar metido. E se lle facemos un parapente con forma de mexillón, que? Un paracaídas? Sí, pero un parapente con forma de mexillón, que? Mi alta non quero, no, que poda caer e matarme. Bueno, pois os arroxados que se atreveron son os persoaxes que lles imos amosar agora cunha sorpresa final. Vexan vostedes. Atopámonos desta volta no Val de Quiroga e San Clodio e imos falar con Isaac Díaz Parga, que é instructor de parapente e ademais é o campeón galego de parapente. Boas tardes, Isaac. Hola, boas tardes. Mira, por certo, nos andamos por aquí facendo turismo rural. Andivemos por aí vendo unhas casiñas, xa estamos instalados. Queremos facer pois algún deporte, algunha actividade que nos interesa así un pouco pois por espectacular, por pasar o tempo. Pensamos no parapente. Podemos así de repente voar en canto tempo ou hai que ser un pouco experimentado? Bueno, si o propósito vosso é simplemente voar o máis sinxelo, se non queredes facer un curso inteiro de aprendizaxe, facer un voo en biplaza, un parapente no que vai un instructor, unha persoa xa experimentada, cunha persoa que non ten por que saber absolutamente nada desto, nin ter ninguna experiencia. Pero resulta que eu fixen este voo, quedei enganchadísima, e agora quero facer o curso, quero voar eu por mí mesma, e que é o que teño que facer, porque o mellor teño que tirarme aquí 3 meses e non podo. Non, unha vez que te decides a facer un curso de aprendizaxe, en 2 ou 3 fines de semana podes estar voando. É un deporte de unha aprendizaxe moi gradual, moi lento, moi sinxelo, pero vamos, que en 2 ou 3 fines de semana, se as condicións climatolóxicas son mínimamente benignas, estás voando por ti sola. Hai outra cousa, porque non sei se pode chamar unha lenda negra, pero a xente lle pon 2 peros a este deporte. Un deles é o arriscado e o perigoso, que supón, porque pois, parece que non hai moita seguridade. Eu sei que levades aquí ano e medio e aínda non houbo problemas. E outro é a carestía, non? Que é un deporte un pouco mellor elitista, porque resulta caro. Bueno, vamos por partes. No aspecto da seguridade responde moito que diste a unha lenda negra. O sea, é evidente que os deportes que se desenrolan a certa altitude con respecto ao chan comportan un risco que poderíamos calificar de potencial. O sea, evidentemente, estás a 100 metros e por calquera factor que non vai suceder te precipitas, evidentemente, bueno, as consecuencias serían irreversibles, ¿no? Entón, ese un pouco o risco é o que provoca esa lenda negra. Pero logo, de feito, ves que é un deporte que ten unhas estadísticas recientes baixísimas. O sea, e todos son errores dos pilotos, excesos de confianza. Nos atopámonos con problemas, sobre todo no caso meu e de outros compañeros que nos dedicamos á enseñanza a este deporte. É que é tan fácil, tan sinxelo de aprender, que a xente confíase moito. O sea, se ti comezas a aprender un deporte que che leva moito tempo e moito esforzo a aprendelo, pois de alguma maneira respétalo máis, non? Se é moi sinxelo e non lle tes medo, parece que todo é blanco e migado, como suele decirse, pois pareceche que isto non che vai dar problemas, que podes facer calquera tipo de cousa, e non é certo. O sea,
Entón, os accidentes que hai son deste tipo, de excesos de confianza e tal. E a outra parte, digamos que resulta caro, porque se poden alugar aquí ou ademais eso, se quero facer un curso, que pasa, que me teño que comprar o parapente ou como é a cousa, pois se non me saría moi cariño, non? Existen determinadas escolas, como pode ser a existente nesta zona do Val de Quiroga e do Caurel, existe a posibilidade de alugar o material, alugar equipos completos. Ti tanto para facer o curso, por suposto, aí xa, vamos, danche absolutamente todo, incluso desplazamento. Despois, unha vez que remataches o curso, se ti non compras o teu propio equipo e queres alugar, existe esa posibilidade. Ti chegas e, vamos, cun desembolso mínimo, estás un día inteiro voando e disfrútalo igual que se fora teo, evidentemente. Pois agora oímos disfrutar. Morta de envexa que me estou quedando agora. Yolanda, explica a sensación. Bueno, a verdade, todo o mundo pensa que medo, ningún. A sensación, cando se está ali arriba, é de total seguridade, non? Parece que estaba suspendido un aí no aire, sentadiño, tan cómodo, feliz. Eu, ademais, foi algo que quería facer porque tiña vértigo, mareome en todo, e dixen, pois, parapente. Vostedes viran que os homes fixeran algunha destas cousas? Nah. Aquí as mulleres. Pois onde lles falta por ver algunha das cousas. Porque parapente ben, pero miren, eu prefiro andar polas alturas que fazer o que fixo Tete. Porque sí. Outro dos deportes que hai que practicar no Caurel. Pero miren, a mí isto da auga, que queren que lles diga?